sociais relacionados con Facebook, que nos van a llamar por boa parte de todo. Pero esto voy a no contar, o grupo de tercero eso de... Por de aplauso. O circo, o espectáculo, que normalmente realizase dentro de unha carpa. O tiro da carpa no centro, realizase unha actuación, está rodeada de un carpa. No circo podemos encontrar malabaristas, magos, mimos, payasos, etc. Pero hai algo fundamental no circo que o payaso. Porque a risa é algo fundamental, ya que a risa pode ter que estar, ha sido a reducir o odio, etc. O circo social, como seu nome indica, é un circo que ten vocación social. Ten lugar en sitios con injusticias, conflictos bélicos, pobreza, etc. O circo social ten as bandeiras de esperanza, paz e seguridade. Nos vamos a falar de tres proxectos que se ven, justificado me parece en el día. Que se ve de unha escola de circo, que evoluciona un circo, el ciclado festival del clan, que é Paixón de Dos Días e un colectivo de payasos. Estos sitios, todo esto se reparte alrededor do mundo, desde Chiapas, pasando por los Ángeles de Catalina e hasta las favelas de Río de Janeiro. O primero, pues, lo que vamos a falar é que se ve que está nas favelas de Río de Janeiro. Como xa dixemos, é un circo que evoluciona unha escola de circo que evoluciona un circo. Pero, ¿por qué nas favelas? Iba a contarnos Martín, pero fui un accidente. Él vai nos contar. Cuidado. Cuidado. Aquí movemos as favelas. Que é o termo favelas? As favelas, sempre, para explicar as zonas, son as zonas pobres, que se encontran nos centros das grandes cidades brasileiras. Hai moitas! E son moi grandes! Se nos achegamos, podemos ver algunhas características das favelas. Como, por exemplo, son chabolas. Son chabolas. Estas favelas son ilegales. Porque os seus habitantes instalaronse en terreos que non son deles. Estes terreos tampouco teñen ningún papeleo, polo que pode decir que se son deles. Non hai ningún abastecemento na vivenda, como por exemplo a auga, a rede eléctrica, o teléfono. Tampouco hai servizos, como por exemplo escolas, centros de saúde, etc. Nestes lugares, os nenos e adolescentes das favelas, que viven nas favelas, son pobres. Hai poucos que van á escola. Isto non quere dicir que todos metanse no mundo da delincuencia, no mundo das drogas, no mundo de asesinar a xente por nada. Entón, colocamos unha das películas grandes alá, que se chama Cidade de Deus, que non máis alá da realidade mostranos un mundo que sí que é certo.
que esta película non a protagoniza nin actores reais, o sea, actores profesionais, nin xente que aprenda, senón persoas que viven ao vivir de eso, mostranse nesta película como é a súa vida. O circo que estere viver o circo que estere viver xurdiu para que non haxa menos como o Cé pequecho que con 11 anos xa teña acceso a armas métase en bandas de narcotraficantes. Senón que o circo que estere viver creen menos como a estes, felices, plenos de cheos de felicidade, plenos para querer aprender. En definitivo, o circo que estere viver quere afastar aos nenos adolescentes que viven nas favelas para que teñan un mundo mellor e que se xan alguén nesa vida que creen que pode ser mala, pero ten outras saídas. Os nenos, mentre están no circo, non están facendo actividades delictivas, non están con narcotráfico, armas, están tranquilamente saindo. Aprenden a facer malabares, trucos, etc. Os nenos. Thank you.
Valencia non sei longe. Isto é o clase de pequeñeza do estando propio. Está situado nunha parte quente do planeta e Oriente Medio, preto de Irak, Siria e do Líbano. O conflito palestino comezou no século XX con a creación do Estado de Israel como que era territorio palestino. E a todos vos soará o Holocausto xudeu. Quen daqui non ouviu falar de Hitler ou quen non ouviu falar dos campos de concentración. E seguro que todos vos oístes falar das cámaras de gas onde exterminou a moitos deles. E se non vos soa esta imaxe, seguramente vos sois, porque nunca levaron pixama a gallas, ese pixama a gallas que levan os xudeus nos campos de concentración na Rusia. Porque os xudeus morreron, pero xa pasou que os xudeus que sobreviviron eran cidadáns polacos, franceses, alemáns, pero quedaron sen as súas casas, sen as súas pertenzas. E que tamén non que ver con o conflito con a esquina da Rusia que xudeu coa creación do Estado de Israel. No 1947, Palestina era un territorio que estaba ocupado basicamente por povos árabes. Os xudeus non vivían ali dentro do ano 70 despois de Cristo, cando comezou a diáspora xudea. A partir de 1948, tras a Segunda Guerra Mundial, a ONU creou o Estado de Israel como intento de compensar polo Holocausto. Isto trouxe graves consecuencias. En moitos países reconheceron a Israel como un Estado propio, pero moitos outros países árabes non, como por exemplo Egipto, etc. Isto creou graves consecuencias tamén, xa que atacaron a esas zonas. No 1967, Israel ocupou novos territorios militarmente, como por exemplo Gaza, Xerusalén e parte de Jordania. Isto tamén trouxe graves consecuencias, xa que fixeron asentamentos ilegais. E as consecuencias foron conflitos armados e máis guerras. Hoxe en día, Palestina segue reclamando estes territorios, e algo que é esa razón, pero na práctica non fai nada. Palestina está rodeado por Israel, e quen manda nas fronteiras é Israel. El decide se entran estranxeiros ou se salen palestinos. Como que isto siga así, como vemos aquí, vai ser moi difícil que haya un Estado propio de Palestina. Israel construiu un muro en Cisjordania que no hoxe día non está terminado e vai ter máis de 700 km. Con este muro, Israel quitou territorio de Palestina, destruíron vivendas, terras de cultivo, houve un forte control militar no que os xudeus non podían visitar libremente lugares antes para eles como non xeron xudeus. A excusa que pon Israel era el antiterrorista que vin que era para defender os seus cidadanos. Porque non hai unha presión internacional suficiente para acabar con este problema. Non hai unha presión internacional suficiente, xa que esta vez se diferente en unha gran amistad. Estados Unidos proporciona que a armamento de Israel e tamén o defende en reunións internacionais políticamente. Por que son tan amigos Estados Unidos e Israel? Son tan amigos basicamente porque en Estados Unidos hai moitos xudeus. Eles ten unha grande importancia política. Tamén porque están unidos con Oriente Medio, xa que é un lugar positivo, ambos temen que teñan que as ramas radicais do Islam, do Islam, falarse con as outras. Bueno, como vemos aquí, ambos son culpables, ambos son inocentes tamén. Como vemos en esta línea positiva, Palestina lanza un foguete entre Israel, donde está el comité de este foguete. Como podemos observar aquí tamén, hai unha desigualdade no armamento. Por culpa de Cristo, por culpa disto, morreron máis de 2.000 personas en Gaza. Isto é unha viñeta, pero isto é unha imaxe real. Claro, os ataques teñen víctimas. Pero insistimos, hai nos de dous bandos. Podemos observar aquí edificios derrumbados, paisanais con fríos nas mans mortos, e isto é unha simple imaxe. Pero isto é unha imaxe real.
En definitiva, cada esquina é un lugar onde se sofre moito e é neste contexto no que se promove a Palestina. Bueno, pois sí, este é o conflito de Palestina. Aquí vemos ao grupo de cultura activa delante de los esclavos de 2014, que son en Palestina. Aquí vemos a varios de los esclavos, a uno de los esclavos, que no va a conferencia sobre Palestina. Ahí vemos a Torquilluela, a Leo Bassi, a Evo Prado. Aquí vemos a Peter Pan, casi en el fondo tercero, son un grupo que estuvo aquí en el Instituto Pai Congo, de aquí es Evo Prado. Aquí vemos a Peter Pan, pues en los números de la tarde, como un número, un poco de palestino. Y aquí Evo Prado con Neto, seguro con Neto, no sé qué será. O segundo que te clavo que hemos parado es el ciclón Wiriputa, que realiza en Chiapas, México. Pero qué conflicto hay ahí, para no contar. Chiapas es una región de Afganistán, está poblada mayormente por indígenas. No están contentos con tratos que reciben por parte del gobierno. Crearon un exército pacífico llamado o exército zapatista o tal está liderado por o su comandante Mar, o seu pasamontañas como signo de rebelión. Eles piden cousas tan básicas como unha casa, un traballo e cousas que levan a outra. Non só son guerrilleros os que levan o pasamontañas, senón os seis mulleres e negros. Esta é unha máis imaxe dunha rebelión pacífica. Eles non conseguiron moitas das cousas que querían, pero a mitad así conseguiron brindar municipios nos cales mandan eles e o goberno deles. Este é outro dos municipios. Por que Chiapas? Porque Chiapas é unha región con gran biodiversidade, con petróleo, gas natural, ouro e moitas cousas, onde venen as multinacionais a saquear. E aquí vemos a imaxe onde os destruen, contaminan as augas, afastan as cidades. E a loita de David, os indígenas, por trabalhar en grandes multinacionais. Pois, ali en Chiapas que se metemos Cristo, pero bueno, menos mal que temos un ciclón que alega un pouco estes plenos. Precisamente, ali nos municipios de México en Chiapas é onde se formou o colectivo de países de Cabrera. Este ciclón no mismo parar é un ciclón do Sáhara, pero por que os van a contar que é? Como podéis ver, pues ya para representar a todas las personas que se han hecho, la mayor parte de este servicio no se ha devuelto por los desertos más acá. Aquí tenemos a Saharauis, que son unas tribus nómadas que vivieron durante séculos en el desierto. La mayoría de ellos son bereberes. En 1885, en la conferencia de Berlín, los europeos repartieron ya a África, por ejemplo, a Francia tocó de Marrocos y a Portugal, a los de España tocó los estados de Italia, que de entonces fue una corona española. De esta manera, África quedó dividida por los reyes y por los años. En 1985, la ONU empezó a preocuparse de la colonización de los profesionales españoles y de la colonización de los sajaros de Italia. En ese momento, cuando Marrocos reclama este territorio como ser. Durante los años 70 desenvolveuse un movimento nacionalista por toda África. En 1973, creouse a Fronte Polisario, con o objetivo de libertar coa independencia do país. En 1975, En 1975, Marrocos organiza a chamada Marcha Verde, que invade o Sahara Occidental de maneira ilegal. En ese momento estaba Franco moi enfermo, así que España decidiu abandonar o territorio para entrar unha guerra con Marrocos. Non houve unha guerra entre España e Marrocos, senón entre Marrocos e a Fronte Polisario. Esta guerra duraría hasta 6 anos.
durante os anos 80, Marrocos mandou construir un muro que mide case 3.000 kilómetros e o segundo máis grande do mundo, despois da muralla china. Estaba feito o proxectivo de separar o territorio controlado por Marrocos e o territorio controlado por a parte turista. Está custodiado por un tenido soldado marroquíes e preso deles hai minas antipersoa. Hoxe en día os afganos viven separados. Uns viven nos territorios ocupados, outros nos territorios liberados e outros nos grupos de refugiados como a Xeni. Que queren os afganos? Queren que se celebre, queren que se derrube o muro e que se retiren todas as minas antipersoa. Que non se violen os dereitos nos territorios ocupados por Marrocos onde non permiten a participación. E queren, sobre todo, a celebración dun referendo que Marrocos responde realmente sempre se designe a ser. Aquí podemos ver o certo no campo de los museos de Mojá. Pois aquí vemos un grupo de culturativa delante delante dun campo de refugiados. Aquí hemos llegado ao Prado, un campo de refugiados. Encima un medario. Como dato saber que fixeron conseguir visitar co Festival de Cine de Sáhara, o Fisa Sáhara. Fixeron conseguir na novena edición do Fisa Sáhara. O Fisa Sáhara é un festival de cine que celebrase na noite as estrelas ao aire libre, no deserto do Fisa Sáhara. Esto ha sido todo lo que explicamos para hacer hoy en día y ahora vamos a dar paso a la entrevista con Manuel Prado, a ver si pudimos contactar. Nada.